Os máis pequenos do Colexio Plurilingüe da Pontenova deron a benvida ao entroido con hábitos sans. O día de disfraces no cole comezou no comedor cun almorzo saudable a base de froita, cereais e leite. Uvas, plátanos, e fruta. Sí, que sempre trae plata. Algúns lles custa falar, sen embargo, teñen claro as súas preferencias. As uvas. Leite. E que mellor que os escolares máis maiores para explicar a importancia de seguir a diario estes hábitos na casa e combinalos co exercicio físico, tal e como aconsella a Axencia Española de Seguridade Alimentaria e Nutrición na pirámide NAUS, que significa N, nutrición, A, actividade física, O, prevención da obesidade, S, saúde. Aprenderon rápido a lección porque eles saben os beneficios dunha alimentación sa. Hai que comer moi saudable, porque eu son alto, pero algúns son moi pequenos, e non chegan nin a darlle de cabeza ao balón, nin poden permitirse comer tantas gominolas. E que xa se sabe. Mensa incorpore sano. Mensa Incorpore Sano. Así se chama o proxecto posto en marcha polo centro educativo co que se quere inculcar os nenos un consumo saudable máis aló das aulas. Importante non solamente que o coman aquí, sino que o trasladen a casa. Alo menos a mensaxe quedou clara.